Boas, benvidos a Pulso Activo. Eu son Edi, o teu adestrador. E hoxe imos a facer unha rutina sinxela pero efectiva. Só te necesito a ti e o teu corpo en movimento. Imos aló. Benvidos un día máis a Pulso Activo. Como sempre, moi ben acompañado. Como estamos, xentiña? Ben. Pois, ui, ese ben non sei moi convincente. Non dixen ben, dixen be. Ben, que pasa? A ver, que nos pasou? Estou cansa. Estás cansa? Dormín mal, sabes? O importante, o descanso, vale? O descanso é moi importante a hora de traballar. Así que, bueno, non pasa nada. Ímonos a activar poquinho a pouco, porque é importante estar ben hidratados para unha boa recuperación, un bo rendemento e un bo descanso. Según os paleontólogos, a toda esa especie humana saleu dos animais acuáticos e foron evolucionando a Terra. E temos que lembrar que nacimos na auga. Hai que beber, hai que se hidratar. Tanto a nivel muscular como a todos os niveles, recuperas mellor, pa a piel é bo, en xeral é bo para todo. Bueno, sobre todo para non marearte, cando che doi a cabeza tamén tes que moitas veces é falta de hidratación. Bebo bastante auga, xa solo no xinasio bebo 1,5 litro, 2 litros de auga. Se traballo ou se me activo cedo, por decirlo así, non me costa nada beber 2 litros de auga ao día. Temos que ser conscientes de que os músculos están formados 70-75% máis ou menos de auga, polo tanto, nós, ao facer exercicio, temos que estar hidratados. E por qué? Porque, mira, en temas de forza, baixanos a forza máxima, a potencia e tamén a concentración se non estamos hidratados. Polo tanto, podemos dicir que a hidratación forma parte do entrenamento, non é un extra. E imos a coller aí enerxía para comezar o adestramento, para que colla a Raquel aquí un poquinho de ganas. Imos caros laos. Despois darmes unha siesta e xa está. E por que non descansas ben? Diante, atrás... Dormín mal. Bueno, dormín pouco. O que dormín ben. Pero foi Entonces pouco. non descansache. Bueno. Non, refírome que hai xente que dorme, pero Exacto. érgome máis cansa que me deite. Vamos cos braciños. Non tomaches colacao, seguro. Non tomei o colacao, non. E bueno, ahora que falades de bebidas, de refrescos. Vos, cando facedes exercicio, con que, o sea, que soledes beber? Pues normalmente... Agua. Cambiamos? agua No, digo fría. por si alguén bebe algunha bebida isotónica ou algo así. A mí non me gustan. Ou cervexa. A cervexa era boa. No. Bueno, a ver, eu sei de moita xente que fai exercicio, acabar o exercicio non perdona a cervexa, Hombre, claro, pero despois de facelo, claro, sí. Os do pádel é Os do pádel, verdad? costume. Os do pádel é costume. Vai ser máis xogar. Hai que dicir unha cousa, está moi ben facer deporte, pero tamén premiarse un pouco, o sea, unha cervexa ben fresquiña ao Sin acabar. alcohol. Sí, bueno, sin alcohol ou non pasa nada. Sin alcohol. E non me vou a mentir, eu son, a min gustame bastante. Xa sabemos. Cambiamos. Pero unha, non cinco ou seis. Mira, de propósito de ano novo, prometíme reducir polo menos entre semana. O sea, o fin de semana, pois subeme a pegar así, pois os meus homenaxes a modo, obviamente. Pero entre semana, quítalo máis que nada por manter a liña. Xuntamos pernas, porque polo sabor encántame. Moi ben. Xa. E Anxo, ti... Non, eu non bebo, non me gusta a cervexa, non me gusta o viño, solo Cambiamos. o vermú sí que me gusta. Ai, O vermú? está Hombre, A Estrella tamén lle gusta o vermú? Eu quero auga fresca sempre. Bueno, eu que si non consumo é agua con gas, Eu sinto, pero eso é horrible, Ai, non. non me gusta nada, Eu intentei, no, pero... Ben, pulsos e nocellos. Eso fai erutar moito. Todo que gas, entra... Sí, erutas por arriba e por onde non é dentro. por arriba tamén. Entón non bebades estando aquí, por favor. Propulsa. Pero os estranxeiros, cantidad de xente que bebe, o sea, agua con gas, É que fora de aquí pides un auga E dancha con e gas. dancha con Sí, gas. hacia dentro. Agua mineral é con gas, se non é agua natural. Moi ben. Unha vez que xa falamos de todas as bebidas habidas e por haber, imos pasar a traballar na esteira, de acordo? Imos co quecemento. Hoxe toca unha rutina de abdomen e de lumbar. Apetecevos? sí. Moitísimo. Solo mira para mí. Pois imos aló. Veña, imos na esteira.
Esa é unha pregunta retórica. E se non vos apetece, non vos queda outra. Que bárbaro. Pregunta por preguntar. Sí, é como para Ben, quedar ben. posición de cuadrupedia, más separadas a anchura dos ombreiros, xeonllos separados a anchura das cadeiras. Imos comezar facendo pequenas torsións e vou a colocar a man aquí na nuca e bon co cóbado a man contraria e abro. E fago 5 movimentos destes, vale? Abrimos ben, damoslle inmobilidade a columna, 4 e 5. E ahora cambio, mesmo movimento, cambiamos de brazo. 1, 2, 3, 4 e 5. Ben, seguimos nesta posición e facemos o gato can, vale? Imos cara a fronte e mirando cara ao ombigo, sacando o lombo cara ao teito. Collo aire, 30 segundiños, facendo este movimento. A mí é un exercicio que me encanta, sobre todo para o quecemento. Últimos segundiños. Imos a lava, vaca última. Perfecto. Aproveitamos xa que estamos nesta posición para traballar en cuadrupedia e en pirámide, vale? Collemos esta posición e levamos talóns cara ao chan e volvemos. Sin tocar os xonllos no chan, volvo, estendo perna, flexiono, estendo, eso é. Moi ben. Acercamos os talóns ao chan, o cu cara ao teito, os brazos non os movemos, mantemos aí as mans, últimas. Perfecto, xonllos ao chan, cuño hacia atrás, relaxa uns segundiños e preparámonos para comezar a parte principal. Eu para adestramentos de menos de 60 minutos creo que con agua é suficiente, pequenos sorbos e xa está. Pero se os adestramentos superan os 60 minutos sí que engadiría un pouquiño de sodio. Ben, preparámonos. Primeiro exercicio, a taua, vale? Xa coñecemos todos. Imos traballar cos antebrazos apoiados. Apoiamos antebrazos, cóbados debaixo dos ombreiros, estendo as pernas, vixiamos que a pelve non este cara abaixo para non dañar a zona lumbar, nin o cu apuntando hacia arriba. Baixame un pouquiño, aí. E aquí imos a manter 30 segundiños, vale, de exercicio, facendo respiracións. Ánimo. Concentrámonos na respiración, embigo cara adentro. Cada vez que exhalo, collendo aire polo nariz. Moi ben, así aguantamos. Se non podemos, baixamos un pouquiño e volvemos. Últimos segundos. 5, 4, 3, 2, 1. Moi ben, baixamos. Relaxa uns segundos nesta posición. A miña nai, por exemplo, bebe moi pouco e a mellor igual, non sei, 1 litro de auga en todo o día, como moito. Eso está moi mal, eu xa yo dixen. Bueno, depende do día. Hai días que bebo o millor 2 litros e pico e hai días que bebo 3 vasos de auga. Non son constante neso. E imos seguir traballando en posición de taua, pero esta vez imos a facer o chamado escalador, que é levando os xeonllos cara adiante. Agora vou apoiar as mans, pernas estiradas, collemos aire e exhalo. Cada un seu ritmo. Eso é. Raquel, estira un pouquiño máis as pernas, baixa un pouquiño máis o cu. Aí, eso, mellor. Estrelliña, baixa un pouquiño o cu. Sube solo. Moi ben, moi ben. Ánimo. Soltamos o aire cada vez que levamos xeonllo cara a man. Non podo máis. Últimos segundiños. 3, 2, 1.
Vale, xeonllos ao chan, cuño hacia atrás, relaxo. O meu cu ten vida propia, entonces a mí pareceme semella que estou no facendo así tal, e sempre di, baixo o cu, baixo o cu. Eu baixo, pero despois sube solo, E agora, preparámonos porque imos a facer a táboa lateral, vale? Entón, imos estar 30 segundiños nun lado e ao acabar o outro. Vale, comezamos para este lado. Colocamos o cóbado debaixo do ombreiro, pernas estiradas. Recordade, se nos costa moito así, podemos flexionar a de arriba, elevar, ou que incluso, cas dúas flexionadas, manter a cadeira arriba, de acordo? Se podemos, pernas tiradas, collemos aire e arriba, subimos brazo e mantemos posición. Concentradevos nun punto e na respiración. Aquí xa vedes que o tempo é relativo, 30 segundos para unha cousa pode ser pouco e para outra moito. Non pasa nada. 2, 1, vale. Ímonos preparando para outro lado. Casi, Se nos costa moito, se non podemos, baixamos, recuperamos os segundiños e volvemos a intentar, vale? Non vos agobiedes. Estamos? Estamos. Veña, collemos aire e soltamos arriba. Subo o brazo, abrimos ben o peito aí. Moi ben, aguantamos aí. É normal que temble o corpo. Últimos segundiños. Aí abaixo. Moi ben. Penso que me gusta máis a táboa normal que a lateral, porque na lateral case sempre me esvaran os pés e acabo no chan. A táboa gústame, pero olvideime que tiña un problema de ombro. Neste brazo levo ben, pero no dereito xa me está doendo o ombro, entonces... Explico o exercicio, que xa fixemos máis veces, que o de mover brazo e perna contraria, vale? Un poquinho de coordinación. É a parte favorita de Noemi da clase. Veña, empezamos, vale? Brazo e perna contraria intercambiando. Collemos aire e o que imos facer é 10 veces con cada brazo. Collo aire e solto. Concentrámonos en facer ben o exercicio. Cada vez que levamos extremidades, o embigo cara adentro, o embigo que non toque o chan. 5. Moi ben Raquel, moi ben Noemi. Moi ben Anxo. Moi ben Anxo. Esa estrelliña. Última con cada brazo. Vale. Bueno, o nadador non é que me entusiasme, debe ser que lle teño medo á auga, entonces nado mal, teño que recoñecelo. E imos repetir isto, vale? No, Non. Non che apetece, Estrella? é igual, veña, rápido. Este que se non queres unha cunca, toma dúas, non? Por eso, hai que aprender a calar a boca. Exacto. Veña, preparámonos e comezamos outra vez co brazo dereito, collemos aire, soltamos. Ese embigo que non toque o chan cada vez que subo. Veña, quedanos dúas. E última. Perfecto, dámonos a volta porque imos quedar xa boca arriba, pero para relaxar esa zona lumbar imos agarrar os xeonllos, leválos cara a nós e relaxo aí uns segundiños, de acordo?
Bueno, sí, a clase de hoxe algo notouse os abdominais, pero non foi unha clase solo de abdominais, entonces, bueno, estaba aí a cousa intermedia, podía ser peor. Como ides? Tiven días millores. Entre que non descansaches e ora os abdominais... Eso foi o problema, hai que dormir ben. Pois xa verás, como facendo estes exercicios vas a descansar mellor. Eso seguro. Cambiamos o Pero hasta a xeito. noite, Moi ben. Agora, imos facer o crunch, vale? Traballo específico de abdomen. Colocamos as mans detrás na cabeza sin tirar do pescozo cara adiante, vale? Simplemente de apoio. Pernas flexionadas, collemos aire, soltamos. Facendo aí a forza no abdomen, non na cabeza. Flexionamos o tronco cara adiante. 4 5 6 7 8 9 e 10. Relaxa uns segundiños. Bueno, os abdominais non é o que máis me fastidia. O que máis me mola a min é o tema de o millor de todo o rato así, ao final tira un pouquiño do pescozo e tes que aí que descansar, pero bueno, os abdominais ben. Xa vai máis da metade para fora, así que agora comezamos de novo o exercicio, máis atrás, collemos aire, solto arriba. Envío cara adentro. Imos facer 10 repeticións. 7 8 9 e 10. Relaxo. Hoxe sentín os abdominais, sentín os cuádriceps, sentín todo, porque traigo todo da semana acumulado, entonces hoxe foi un todo, un completo. Pero moi ben, hai que moverse máis, sí. E agora o que imos facer é coloco unha perna encima da outra, imos traballar un pouquiño máis a zona dos oblicuos. Coloco a man contraria, só a man contraria, a outra, estendo o brazo e vou elevar o cóbado ao xeonllo contrario, vale? Imos facer 10 repeticións a un lado e despois cambiamos a cara a outro. Collo aire, mesmo exercicio. Sen tirar do pescozo, só de acompañamento. Subo e arriba é cando xiro. 6 7 8 9 e 10. Fenomenal. Cambiamos de perna, cambiamos de brazo. Colocámonos e collemos aire, solto, subo e arriba xiro. Dirixindo o cóbado hacia o xeonllo contrario. Van 4 5 6 7 8 9 e 10. Moi ben, relaxamos uns segundiños. Non, o core ora faise notar, sabes? Iso é que se traballan. Tes que ter o teu punto de para saber que traballas, porque se non notas que che fai glu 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 é que non faz ben as cousas. Claro, se non saes da tua zona de facelo sempre igual. Como imos? Ben. Ben, así me gusta. E vos na casa que... Veña, queda pouquiño, ánimo. Agora, imos a coller unha perna, recollo unha e estendo a outra, de acordo? Elevo-a cara ao peito. Collo aire, exhalo. A zona lumbar sempre ben apoiada, de acordo? Imos a facer 10 con cada perna. Eso é. Zona lumbar ben apoiada, embigo cara adentro. Van 5, verdad? Non sei, non contei. Quedanos 2 con cada perna. E última.
Vale. Soltamos un pouquiño. Eso é. Eu estou morta hoxe. O sea, quería morrer aí. Non dormín 3 horas. Estou cansa de toda a semana, era a miña primeira semana. Entón estou desfondada, pero eu penso que, bueno, vou facer unhas cousas e despois igual podo dormir unha siestiña así para recuperar un pouco. Estamos? Estamos. Veña, imos aló. Collemos e cambiamos. Última con cada perna. Moi ben. Soltamos, relaxamos. Moi ben. Agora, abrimos brazos, flexionamos as pernas, formando ángulo de 90 grados, arriba. E o que facemos é, deixo ir cara a un lado, collo aire e solto o centro. E cambio. Imos facer 10 a cada lado, traballando a zona dos oblicuos, zona lumbar, core. Veña, que xa quédanos a metade. Soltamos o aire cando subimos. Dúas últimas. Última a cada lado. Perfecto. Recollemos, relaxamos e xa pasamos. Eu fun baixando pola esteira abaixo. Eu tamén. E xa pasamos os estiramentos. Moi bo traballo. Cambiamos. Ben, estiramos pernas, estiramos brazos cara atrás. Aguantamos aí uns segundiños. Mantemos posición. Ben, collemos ahora a perna dereita. Levamos cara ao lado esquerdo. Miramos cara a man dereita. Brazo extendido, a perna de abaixo tamén estirada. Aguanto aquí uns segundiños. Cambiamos de lado. Recordade, vos na casa pode estar estirando todo o tempo que queirades. Nos aquí xa temos tempo limitado. Ensinamos vos o exercicio e cada unha na casa o aplícao. Relaxo. Despaciño. Ímonos a colocar de pé. Moi ben. Ben. Esperamos por Estrella. Sempre tedes que esperar por mí. No, Ale, ás veces xa é estou, por xa min, Subimos, tiramos aí ben os braciños cara arriba, imos cara a un lado, aguanto aí. Cambiamos. Manteño uns segundos. Volvemos cara ao centro, collo aire, soltamos. Deixo caer o peso do corpo. Xunto máis a un lado. Cara ao outro. Voltamos cara ao centro. Flexionamos un poquinho cara arriba. Fantástico traballo, xentiña. Moitísimas gracias por acompañarnos unha mañá máis aquí en Pulso Activo. Recordade manter o corpo en movimento, ainda que sexa un poquinho cada día, porque o corpo agradece. Eu son Edi, o vosso adestrador, e lembra, mantén o pulso activo. Moi ben. Moi ben. Como están esos abdominales, Estrella? Bueno, sitio. Como ferro. Os abdominales no sitio. Como ferro.